Ben, bo día de novo a todos e a todas. No debate que se deu en comisión, comezábamos precisamente falando que estábamos ante un texto breve, pero un texto breve que a través dos seus 5 artigos resultantes e 3 disposicións demostra perfectamente cales son as dúas perspectivas antagónicas que existen. A das enmendas presentadas polos grupos da oposición e a do texto resultante que é, lóxicamente, o que defende o grupo mayoritario. As palabras, como decíamos daquela, non son inocentes, non son inocentes, porque no fondo, detrás de todo isto, da creación dun colexio profesional, está onde están os límites da administración pública. É dicir, onde están os límites do servizo público que debe garantir a administración pública. Porque, no fondo, o que está detrás da creación dun colexio profesional está, ás veces, a derivación de funcións públicas que deberá ser garantidas pola administración. E, polo tanto, nós, desde logo, aí non podemos estar de acordo con que sexan os colexios profesionais os que se ocupen de certas funcións públicas. E aí temos, por exemplo, que xa a través de dunhas denunciáramos, por exemplo, as irregularidades cometidas, por exemplo, a ese respecto no colexio de registradores, non? Nos entendemos que hai un debate fondo que dar con respecto aos propios colexios profesionais. Simplemente, facendo unha pequena consulta sobre a súa utilidade ou función, podemos ver que non son poucas as críticas recentes que se realizaron, desde xeradores compulsivos de burocracia ou queixas polos seus sistemas electorais de representación, nada claros, opacidade, corrupción, e tamén unhas curiosas portas xiratorias propias dos colexios profesionais que conectan a res pública co lucro privado. Por iso nos entendemos que compre un debate de fondura, un debate de fondo sobre as funcións, sobre as incompatibilidades, sobre as profesións que deberan ser, sí ou non, obrigatoria a súa colexación. Ese debate deberá darse e non chegar aquí e deixar un texto morno que non obriga, pero sí. Compre, polo tanto, insistimos, un debate a fondo sobre a funcionalidade dos colexios profesionais, a súa regulamentación. E, de feito, cremos que iso se intentou dar. E, de feito, fíxense que no anteproxecto de lei que estaba pendente no Estado, pois quedou aparcado, porque precisamente houve como unha especie de movimento de placas tectónicas de todos os colexios profesionais debido precisamente o carácter de colexiación obrigatoria. Ese punto que facía que se pasara de 80 profesións nas que era obrigatoria a colexación a 38, pois derivou en que precisamente se movesen as placas tectónicas e que se adiase, lóxicamente, ao final, o Estado decidiu adiar, polo menos, o outros din que está pendente de informes da Unión Europea, que é precisamente quen lle pide o Estado que axilice o que eles chaman liberalización dos colexios profesionais. Mas nos entendemos que debe darse un debate sobre a funcionalidade dos propios colexios profesionais e a súa vida, para que non sexa, lóxicamente, intrusismo no que debe ser a administración pública, servizo público e as garantías que debe ofrecer a administración pública en tanto que provedora dun servizo público. Porque, pensemos, se un dietista consiga titulación para exercer a profesión e logo vai a unha oferta de emprego público a través dos SERGAS e aproba a oposición, pois lóxicamente entendemos nós que nese caso non é para nada obrigatoria a colexación, porque está claro que para o exercicio da profesión xa está suficientemente valorado, entendemos nós. Polo tanto, o modelo de colexios profesionais, xa o dixemos no debate de totalidade, non é o modelo de Alternativa Galega de Esquerda. E non presentáramos enmenda a totalidade porque entendíamos que había, en efecto, unha petición. Nos entendemos que non é o mellor camiño, pero entendemos tamén que a sociedade civil organizada ten o dereito de solicitar de moverse e organizarse para que se cumpran certos cometidos. Por iso,
nos daquela defendimos que seguise o seu camiño para poder emendar o que realmente nos entendíamos que era necesario emendar. Tamén poñemos por iso en dúbida a súa necesidade. A necesidade sempre ten que vir en base ao interese de saúde pública. Lóxicamente, a profesión de dietista nutricionista ten unha funcionalidade clara no que é o deber o tema sanitario, sí. Pero sucede que se un vai a ver como está o panorama nos hospitais públicos galegos, como está o panorama nos Sergas, resulta que o persoal que elabora as dietas para as diferentes patoloxías, por exemplo, no Hospital do Lucus Augusti, pois está privatizado. Por lo tanto, entendemos que hai unha contradición, ou non. Iso deberá explicarlo o Partido Popular. Para non semella que hai un interese maior por parte do goberno da necesidade de implantar o colexio que do propio impulso da profesión ou do apoio por recoñecemento a través da administración pública desa profesión no sistema sanitario público. Por lo tanto, nos entendemos que a privatización non é un camiño, desde logo, que nos defendamos. Por outra banda, como decíamos nas diferentes emendas que presentamos 7 emendas, pero 4 delas eran as de importancia conceptual, sobre todo a emenda número 1, o artigo 3, onde xa introducíamos que no ámbito persoal o Colexio Oficial de Dietistas Nutricionistas de Galicia, grupos profesionales, toda a redacción, e rematábamos que queiran adherirse a él de forma voluntaria. Aí é onde está o quid da cuestión en todo este aspecto, é dicir, a voluntariedade da adhesión ao colexio profesional. Non estamos en contra de que se cree o colexio profesional, sempre claro está que non se obrigue a adherirse a él, a colexarse a él, para poder exercer a profesión. Nos entendemos que iso non pode ser. Por outra banda, no artigo 4, tal como queda redactado, que digo, exercicio da profesión de dietista nutricionista con domicilio profesional único ou principal na Comunidade Autónoma de Galicia requerirá a incorporación ao Colexio Oficial de Dietistas Nutricionistas de Galicia, cando así establece unha lei estatal, introduce inseguridade xurídica e introduce o que decía aquí a voceira do Bloque Nacionalista Galego, que é supeditar o que debe de legislar o Parlamento de Galicia o que emane do Estado. Por tanto, entendemos nós que hai que solventar esta inseguridade xurídica. Vostedes a deixan. E, desde logo, non se pode, repetimos, obrigar a colexiación. Por tanto, estamos ante un texto que necesita máis debate. Nos entendemos que necesita máis debate. Sobre todo, no aspecto central da obrigatoriedade ou non da colexiación. O Consello Galego de Competencias, xa se dixo antes, posicionouse en contra desta obriga. Por iso, nos entendemos que hai que escoitar, ás veces, os órganos que establecen certos dictames, certas posturas, certas resolucións, porque, desde logo, ás veces acertan. En este sentido, nos entendemos que o Consello Galego de Competencia acerta cando di que non se pode, lóxicamente, introducir a obrigatoriedade da colexación, nin deixala nese aspecto tan inseguro xurídicamente o noso entender. Por outra banda, as outras dúas emendas falaban tamén, a emenda número 5, falaba da necesidade de introducir a paridade como un criterio obrigatorio, e non deixalo o libre albedrío deses verbos comodins que ao final permiten absolutamente de todo. E finalmente, entendíamos nós necesario que se refrendase a legalidade dos estatutos. Díxose nos, lóxicamente, que non podía ser porque facelo requeriría cambiar a lei de colexios de Galicia. Ben, nos entendemos que é necesario que a administración pública poda decir algo. Sabemos perfectamente que detrás deste debate entre colexios profesionais e administración pública está precisamente o da autonomía dos colexios profesionais que se reclaman perfectamente autónomos para exercer incluso funcións públicas. Nos entendemos que a administración pública debe garantir precisamente a ética e a legalidade de todo.
porque nos entendemos que non poden ser portas, como se ten demostrado en algún caso, que conecten curiosas portas xiratorias, digo, lucro privado e res pública. Por lo tanto, nos entendemos que ahí se ten que dar ese debate. Por lo tanto, a nosa postura, polo de agora, é non votar favorablemente a este proxecto tal como está, porque, insistimos, non se define de forma clara a voluntariedade da colexiación, non se respecta de forma clara a paridade nos órganos de xestión e, desde logo, inda non llevemos de forma clara a utilidade ou interese xeral cando estamos asistindo desde o goberno galego a unha privatización precisamente desa función que tanto se require hoxe. Nada máis e moitas gracias.